Vaya festa. Gusto yo que Hostelería, me gusta a festa. E a terceira que lle podemos preguntar máis, así, destas así rápidas, Beatriz, non sei que... Se tivera que limpar a casa, por onde comezaría? Ese é moi importante, Por onde comenzaría? Sí. ou mellor aínda, Só- tío limpa a casa, eres dos que che gusta limpala só ou precisas compañía? Eu ahora limpo a só, pero se teño compañía, mellor. Pero por onde Señora comezarías Medias. a limpar a casa? Pola cociña sempre polo baño. Boa resposta, Boa Nótase que resposta. limpa, Ese que limpa, nótase ese que que limpa. limpa, sí, señor. Pero está moi ben que sexa apañado, que todo isto suma. Sí, sí. Que logo está moi ben o romanticismo, pero a hora da convivencia estas cousas, Abel, son moi importantes. Ti ben o sabes que estiveche casado Hai que moitos facelas. anos. No, Claro que e sí. tamén estamos dicindo que Abel está pedindo, está exigindo, pero tamén el ten moito para dar, cuidado, que non é Sí, sí. solo... E a candidata, terá moito que dar a... David, Conocémola, xa, imos escoitámola. coñecela, sí? Hola, Hola, boas tardes, soy hola, con quen temos o gusto de falar? con Marga de Gondomar. Ai, Gondomar, que bonito Marga, lugar. que tal? Pois nada, presentámosche Abel, Abel Marga, Marga Abel. Que che pareceu, Abel, no pouco que poideches ver hoxe pola tarde? Bueno, pois a verdade é que ouvi 5 minutos, pero me pareceu unha persona encantadora. Unha persoa encantadora. Se ouviu Houbo 5 frechazo, minutos, e xa houbo lle gustou, frechazo, isto sí, é sí. amor a primeira vista, Non sei, Abel, se ti tes así algunha pregunta para facerlle neste primeiro contacto aquí. Un momentiño, voulle preguntar a ela que o que foi o que máis lle gustou vale. del. O que máis lle gustou del, que foi? Pois a súa forma de presentación. Non o escoitamos ben, porque A súa temos forma moito de- rebumbio aquí no plató. A súa forma... A súa forma de presentación, a súa Ah, de forma de... presentación. Claro, como falo. Ah. Quero entender que esta fotografía que estamos vendo é desta pretendenta, non? Eres ti, Marga, esta? Non sei Sí. que podes ver Mandache ata- foto. moi ben, xa con foto e todo. Mira, Abel. así me gusta, con todo por diante, todas las cartas por riba da mesa. E va como moi ten que ser. combinado, se vos fixades, Ai, sí, porque verdade. os dous van de pantalón negro e para arriba blanco. Eso xa é moi bo. Facendo Moi boa match, que cousa. se di Os agora, gustos facendo son match. parecidos. No gusto de vestir va decir moi Que ben che xa. parece, Abel, agora Sí, que ben. a ves aquí na foto? Sí, me interesaría, me encantaría conocerla, por que non? Ai, sí? Sí. Compartides afeccións e demais, Marga, porque aquí dicía Abel que a él lle gusta, bueno, para Ai, empezar longo. que sexas boa xente, que iso xa damos por feito que sí, porque eres amiga do programa e todos os que nos vedes sodes boa xente, pero gustache disfrutar, vivir a vida como dicía Abel, ou eres máis caseira e demais? A verdade, de último que estuve vendo, coincido con todo con él. Buah. Pois mira, Marga, Isto está feito. Estás interesada nunha relación está ou de feito. momento coñecervos? No, de momento, coñecernos. Entón, haberá que organizar unha Igual. cita, non, Abel? Digo, si se pode. David, Oi, ti tes que ser Perdona unha cousa. o cupido. Marga, estarías disposta, ti, Abel, a ter unha cita a coñecervos? Unha primeira cita? Eu Sí, claro, por supuesto. Sí? Eu tamén. Ti aceptas, Abel, tamén? Sin problema ningún. Hai que organizar isto, Oye. deberías encargarte ti. Oye, vaya, es todo o primeiro día, ordes con amor, estou encantado. Temos unha cita, David. Sí, sí, ademais, Marga creo que é moi moderna, porque ti, Marga, o sea, ti non queres xa convivir con ninguén, non? Como vai isto? Ti queres divertirte e disfrutar da vida, pero meter na casa a un home tampouco moito interés, non? No, o revés, eu non quero vivir na casa de mis monos. Bueno, xa terán tempo de falar todas estas Moi ben, cousas. pois nada, David, xuntos. que che parece? Teño a mesma idea. Queda Que- arranxada Hai que esa poñer cita con data, Abel. todo Hai que para poñer iso, data. Organizar, acordou, non vos Organiza. preocupéis. Xa organizaremos, Nos Está vemos feito, mañá, a éxito. verdade, Raquel? Estaremos aquí. Pero, por se teñen ganas de volvernos ver, que de seguro que sí, xa poden ver os mellores momentos na galega.gal. Quedan con a voltas que prato. Ata mañá.